El Foro Peinador nació hace 4 años con la finalidad de promocionar el uso del gallego en el ámbito empresarial. Hoy presentaban la biografía de un ilustre investigador, empresario y galeguista, Ramón Obella Vidal, fundador de Celtia. Sen dúbida, poderíamos aprender casi 60 anos despois do seu finamento moitas cousas sobre a súa forma de ver o mundo e contribuir, como fixo el, a cambiarlo. Obella Vidal foi, sen dúbida, un daqueles personaxes que viviu o apagón da xeración nós, que viviu sempre volcado na idea de crear país dende a investigación e dende a empresa. El autor del libro incidía en la importancia de recuperar no solamente aquellos personajes gallegos relacionados con el ámbito de la cultura. Si ben hai ámbitos, como tamén os que se citaron, literarios, poéticos, etc., que son moi coñecidos porque deixaron pegadas e están aí, no ámbito científico e empresarial tense feito moi pouco en Galicia. E se non chega a ser por este foro Peinador e por estas tres patas, con perdón, tan importantes, tanto Paco como Carlos como Pepe, pois hoxe teríamos esquecida unha boa parte da nosa historia.